Con respecto ao mantemento desta impresora e a pequenos axustes que lle podemos facer, pois indicar que un pouquiño de aceite aquí nestes raíles, vale. E despois, un dos axustes máis grandes que temos que facer tamén é cambiar o filamento, que se vamos á pantalla digital poñemos cambiar filamento, extraer filamento, polo tanto, se temos que afloxar de aquí, entonces soltas o filamento e volves a introducir, xa vai por uns canaliños e deixamos un pouquiño, cando quenta ten un fusor, pois vai extruir. Se calquera problema nos queda atascado e temos que retirar, pois empezamos retirando primeiro de nada, con dúas chaviñas nos fan falta, vale, estas dúas, unha, non che sei dicir as medidas, pero unha máis que máis miudiña que outra, con esta miudiña primeiro sacamos o ventilador, e unha vez que saquemos o ventilador, temos aquí, xa sale tamén esta plaquiña negra, onde pon o logo de León, e despois collemos esta outra, e aquí debaixo temos os tornillos que desapretamos e podemos sacar esta peza toda. Todo isto que está aquí detrás. Vale. Esta toda. Isto podemos sacar todo. Isto hai que ter cuidado porque ten aquí un termisor, estes cables rojos máis grandes, acompañado de outro blanco que tamén porta calor. Estes son os dous cables do ventilador. Eso todo sácase para fora e volvemos a montar sacando o fío, ou se tuvemos algún problema, este ano tuvemos un problema aquí, tuvemos que cambiar todos estes cables, houve que desmontar todo, entonces tamén é necesario. Aquí está o motor e esos son os axustes máis comuns que temos que facer. En todo caso, sería sacar ventilador e León 3D para cando o cable queda obstruído, para cambiar en teoría non necesitaremoslo máis que sacar e volver a meter, e se falla algún cabliño deses ou alguna peza tamén.